O presidente da Xunta visitou esta mañá as instalacións do Centro Tecnolóxico de Televés, corporación onde reiterou a aposta do Goberno Galego por seguir impulsando a innovación no tecido industrial, que contribúa a que Galicia este a pechar 2018 cun IPI e unhas exportacións crecendo dobre que no resto de España. O presidente do goberno galego Alberto Núñez Fijo garantiu o seu compromiso de seguir impulsando a modernización e a innovación do tecido industrial galego que contribúe a que Galicia este a pechar 2018 cun índice de producción industrial e unhas exportacións crecendo dobre que no resto de España. Durante unha visita ás instalacións do Centro Tecnolóxico de Televés Corporación, Feijó aseverou que o objetivo é chegar a todas as PEMES para que dispoñan do apoio preciso para dar o salto digital indispensable para toda a empresa que non queira contar cunha data de caducidade no mercado. Nesta liña avanzou que nos vindeiros meses se convocará a terceira edición do programa Fábrica Intelixente, co objetivo de movilizar máis de 31 millóns e apoiar proxectos como os que están realizando grazas ás edicións anteriores PSA e Copo, en colaboración co CTA, Televés Corporación, Finsa ou Grupo Cupa, no sector da Lousa. Mais polo miúdo precisou como novidade que o orzamento mínimo dos proxectos que poden ser colectivos se reducirá de 4 millóns a 2 millóns para que poidan participar máis pemes. Ademais de aumentar o prazo de execución de cada proxecto, que se estenderá ata o 2022, pasando de 2 a 3 anos. Ademais da de fábrica inteligente, estamos con outras axudas que van a movilizar 70 millóns de euros e que este ano vamos a poñer o alcance do tecido empresarial galego e estimamos poder chegar a eh, axudar ou incentivar 600 empresas en Galicia co paquete dos 70 millóns de euros que vamos a movilizar no próximo Benres pois vamos a lanzar xa Unha liña específica, a través de UGAP, vamos a convocar para impulsar a digitalización unha liña dentro dos 70 millóns de 5 millóns de euros que podemos chegar a 500 pemes con axudas que cobren ata o 30% do investimento. Este mesmo mes vamos a lanzar a segunda línea de axuda con ao redor de 9 millóns de euros para cubrir o 40% do proxecto ás pequenas empresas galegas tamén no ámbito da digitalización. Ao longo da visita, Feijó destacou a trasetoria de Televés Corporación, unha empresa que aproveitou a transición analóxica a digital para consolidarse como empresa de referencia no sector e que actualmente dá emprego a máis de 700 persoas e conta con 11 filiais en países como Estados Unidos, China, Alemania ou Emiratos Árabes. Neste sentido salientou se que Televés lidera o proxecto gañador da primeira convocatoria do programa de asudas Fábrica Intelixente no cala a empresa está a investir 23 millóns de euros e que conta cun apoio da xunta de 5,8 millóns para desenvolver ata 2020 para acadar plantas máis automatizadas e con maior uso das TIC baseadas na internet das cousas.